Aquí remata a nosa participación na edición de 2019 dos 21 días co galego e máis. Señora María, señor Manuel, castañas asadas e viño con mel. Min gustaronme moito as actividades de gravar e dime de conta do importante que é. Nos falamos galego, que di? E nos que nos falamos galego. E digo eu, se xa tiraches 21 días falando, por que non quedas falando nel para sempre? Ata logo e vémonos no próximo 21 días co galego e máis. Saudiña.